lume comezou contra as 7 da tarde de onte e os donos inmediatamente avisaron ao 112. Apagar eso é moi laborioso porque hai que desalimentar, hai que ir arrefriando as zonas, hai que axudarlle aos operarios na zona, axudarlle a protexelos. Damos eses rulos para unha zona controlada, que axuda dos gandeiros e dos propietarios para unha planada grande para poder, ca axuda das seus maquinarias, cos seus tractores, para arrefriar todo o que é esa erva seca. En pouco tempo aquí había tractores con cisternas, unha pa e moitos veciños desta parroquia de Castañeda traballando para evitar que as lapas e o fume se propagaran á nave lindeira, onde teñen os animais unhas 200 vacas. Poñer en constancia a facilidade de ter accesos para que todo o mecanismo poda facer unha noria e poder ir retirando e desalimentar ese tipo de actividade, non? Ata aquí achegáronse os bombeiros de Arzúa, pero as lapas remataron por provocar o colapso do tellado da nave e foi preciso tamén a intervención dos bombeiros de Ordes e Protección Civil de Arzúa.